sortear público do alumnado. Por tanto, seguimos con éxito o mundo digital que xa está aquí e que vais a seguir movendo a moitísima. Para iniciar a tramitación, empezará unha primeira fase de consulta pública. Por tanto, fomos a pioneiros en regular a inteligencia artificial. Ten que ver coa función e o traballo que desenvolven os GALP, os chamados GALP, que son os grupos de acción local do sector pesqueiro, que son asociacións sen ánimo de lucro que o que buscan é potenciar, localizar, facelas viables, asesorar as diferentes iniciativas e proxectos que buscan dinamizar as zonas pesqueiras, as máis directamente relacionadas coa economía do mar. Hai 8 en Galicia, actualmente, e hoxe o que acordamos foi destinar nun proceso simplificado, nun proceso moito máis asequible, os 14,6 millóns de euros que de aquí ao ano 2027 adicaremos dende a Xunta de Galicia ao funcionamento e as iniciativas que xestionen os GALP.